enerxía, podemos abordar tres temas relacionados con este tema. O primeiro tema é facer ante o recibo da luz vai agarrar José Manuel Eduardo, experto en consultor de experto na materia. No segundo punto, a secretaria de autoconsumo como unha alternativa creada vai falar Óscar Nogueira e Pierre. Por último, falará Pablo Álvarez, presidente de Nosa Enerxía, sobre as experiencias das cooperativas enerxéticas. Nestas tres intervencións, os expertos vamos a falar do libro que consiste a democratización da enerxía, pero, bueno, para dar unha idea xeral do que significa democratizar a enerxía, podemos decir que se trata dunha alternativa enerxética, dun novo modelo enerxético onde os usuarios, as persoas nos colocamos no centro do sistema como usuarios, productores e xestores de enerxía que consumimos. Por tanto, cando falamos de democratizar a enerxía, falamos dunha ruptura co sistema actual. Como sabemos, é un sistema oligopólico, un sistema centralizado, onde unhas poucas empresas que, a través de centrais de gran capacidade e a esas redes de transporte van chegar con enerxía aos consumidores. O sistema actual, este sistema centralizado, fundamenta prácticamente en combustibles fósiles e contaminantes, que además temos importando de terceiros países. Este sistema, bueno, pues entonces, podemos decir que o sistema este actual é un sistema oligopólico, non sustentable e contaminante. Por lo tanto, é un sistema basado na democratización de enerxía, é un sistema descentralizado, onde pequenas centrais de producción que empregan principalmente enerxías renovables van chegar a través de pequenas redes de distribución locais de enerxía aos cidadáns, ás nosas casas, aos negocios, neste novo modelo de ciudadanía vamos ao control deste ben de primeira necesidade que é a enerxía. Pasamos de ser consumidores a ser os usuarios, gestores, productores no sistema enerxético. E que para iso temos dous sistemas, o autoconsumo e máis en este momento o cooperativismo enerxético. Por tanto, un sistema basado na democratización de enerxía, de soberanía enerxética, un modelo renovable, un modelo distribuído, un modelo sustentable e socialmente asumido. Pois ben, o actual sistema, como escribín antes, está empregando cara a unha debacle social, porque cada vez están os precios de enerxía, cada vez son máis caros, incluso hai personas que son incapaces de asumir os altos precios, súmenos unha pobreza enerxética. Este sistema tamén, o sistema actual, demostrou-se incapaz de crear riqueza, de crear emprego, neste momento que tanto necesitamos pola crisis, e tamén é culpable de moitos desastres ecolóxicos. Un reciente índice sucedeu bastante grave no 2011, o Fukushima, todos conocemos que pasou a central nuclear de Fukushima no 2011, que preocupou o tsunami, pero esta central ainda sigue vertendo aguas con problemas de radiactividade ao mar. Bueno, por lo tanto, se queremos evitar esta debacle social, necesitamos un sistema enerxético que sea económico, social e medioambientalmente sustentable. O modelo, pois este modelo que defendemos basado na democratización e soberanía enerxética, pois cumpre con eses requisitos. O ser un sistema, como dixen antes, distribuído, non centralizado, onde a enerxía se produce preto nos puntos de consumo. Pois, en primeiro lugar, reducimos o que son as pérdidas do transporte, que se mencionaron por aquí os compañeiros antes. En segundo lugar, tamén se reduce a necesidade de dispor de redes de gran capacidade, o que se reducen os custes económicos, sociais e ecolóxicos de construcción, mantemento e explotación destas redes. Como a Unión Polémica, conocedes a polémica rede de Fenosa, de tensión cada SOS, supoño que esa rede de transporte supón tamén unha pérdida importante dos costes económicos do valor ecolóxico dese ecosistema. Bueno, así mesmo o emprego das enerxías renovables que neste sistema democrático e soberano de soberanía enerxética, además de reducir a pegada ecolóxica e a emisión de CO2 causante do cambio climático, tamén minimiza a dependencia enerxética do exterior en enerxías primarias e, por tanto, reduce o déficit comercial, que sabemos que no noso país, no noso estado en xeral, que se debe principalmente á importación de combustibles fósiles de terceiros países. O Estado español, creo, que ten en estes
sustituirse estas materias primas enerxéticas, petróleo, gas e uranio, casi unha dependencia dun 88%. Esta dependencia, importa estes combustibles de países, de terceiros países en situacións un pouco inestables, Argelia, Nigeria, Libia, entre outros. Esta inestabilidade fai que tamén teñamos un problema, que en calquera momento a calidade, a garantía do suministro se pode ver comprometida, en todo caso o precio, como xa sabemos, causando un importante impacto negativo sobre a economía que se non está moi ben. Esta inestabilidade destes países tamén se debe a medida a esta búsqueda de material dos países un pouco máis desenvolvidos que crean tensións en estas zonas e a veces incluso os países membros involucrados en guerras. Outra ventaxa deste sistema democrático basado en enerxías autóctonas ten tamén outra característica que é a potencialidade para a creación de emprego, e mesmo un emprego de calidade. Tamén outra ventaxa derivada destes factores que acabo de indicar sería o abaratamento dos custes de enerxía e, por tanto, poderíamos ter un incremento da productividade das nosas empresas e unha mellora da economía familiar. Entón, creo que é un momento, ou que neste momento todos temos a percepción de que se está iniciando un cambio cara a un modelo diferente. O ideal sería que o modelo fose o que acabo de escribir, basado na democratización e soberanía enerxética. Pero o lobby enerxético que se nombraron por aquí, a UNESA e outras empresas enerxéticas que crean un lobby, están intentando que isto se retrase. Están facendo, digamos, poner ao máximo o sistema actual gañando tempo para encontrar un novo sistema ou unha forma de ter o máximo beneficio. Están conseguindo gracias á legislación que tamén se indicou aquí que vai en contra desto de favorecer as enerxías renovables e democratizar en xeral a enerxía. En este momento eu creo que é necesario actuar, é necesario recuperar a soberanía enerxética e conseguir un sistema máis democrático. Para iso contamos xa con medios, con usuarios, con consumidores, que son o autoconsumo e as cooperativas de consumo enerxético, que van falar aos meus compañeros máis polémicos. En principio vai falar Xosé Manuel Golpe sobre que facer o retiro